Boas novas para o Concello de Outes. A Casa da Cultura do municipio únese á Rede Galega de Teatros e Auditorios e a partir do 14 de febreiro trae estreas especiais con circo, teatro e danza. O Concello de Outes acaba de dar un paso importante no ámbito cultural. A súa Casa da Cultura únese á Rede Galega de Teatros e Auditorios, un circuito autonómico que levará ao municipio un novo lecer para os seus veciños. Moi contentos, estamos moi contentos, moi orgullosos de poder formar parte desta rede galega. Como non, o Concello de Outes siga apostando polo ámbito cultural e con esta nova ampliación, digamos, o que se busca en todos os aspectos, ademais de buscar sempre máis financiamento, que é unha cousa que os concellos estamos día tras día detrás dela. Tamén, desde logo, que estamos buscando é unha estabilidade dentro da programación a hora de presentarlle os diferentes actos e programacións aos veciños e veciñas de Outes, non? Esta rede cumpre neste ano 2026 30 anos. Agora mesmo, xa coa inclusión do Concello de Outes, está formado por 42 entidades locais e 46 espazos. Por dar uns datos do ámbito da programación, neste primeiro semestre serán 307 as funcións que se programen nestes 46 espazos con un orzamento de 1,29 millóns de euros entre a achega da Xunta de Galicia e a achega das distintas entidades locais. A partir do 14 de febreiro, o auditorio acollerá a súa primeira función dentro deste programa, coa compañía galega Circote e o seu espectáculo de circo Cote Malabar. Unha proposta que combina circo, clown e teatro cómico, que promete sorprender ao público de todas as idades. Son 3 espectáculos que, como espectador, se non estivera visto, vería velas, pero sí que son os 3 espectáculos moi acaídos para esta estrea de Outes. Durante o mes de febreiro, a programación incluirá tamén Reconversión, de Ibuprofeno Teatro, o 21 de febreiro, e Bailar Agora, de Marta Alonso Tejada, o 28 de febreiro. 3 espectáculos con financiamento compartido pola Xunta de Galicia, que traerán circo, teatro e danza á Casa da Cultura. Unha oferta que, ademais de enriquecer a vida cultural local, posiciona a Outes como un referente para a programación escénica en toda a provincia de Coruña. Creemos que estamos a facer as cousas ben no noso concello, que é un concello histórico no ámbito do teatro. Recorda todo o mundo que aquí levamos xa máis de 30 anos co outono teatral, xa totalmente implantado, consolidado. Recentemente mudamos a súa publicación, digamos, a Outes a Escena, porque, había que seguir dando pasos, non? E, como xa digo, o seguinte paso tamén era formar parte da rede. Consideramos que vai ser moi positivo e que os veciños van ser os grandes beneficiarios deste bo traballo e desta boa colaboración entre a Xunta de Galicia e o Concello de Outes. A Rede Galega de Teatros e Auditorios segue crecendo, sumando novas localidades e achegando a cultura a milleiros de galegos e galegas.